Que acceder a unha vivenda non seña un soño, sino unha realidade. E para eso a vivenda ten que ser considerada como un pilar máis do noso estado de benestar, como temos a sanidade ou a educación, porque evidentemente é un ben esencial e un dereito para as persoas.